artistas e os poetas, é colaborar a crear ese mundo simbólico, ese mundo imaginativo, ese mundo que nos desborda, ese mundo que nos supera, ese mundo que nos obriga a ser mellores. Esa é a arte. E por eso creo que isto é un acerto nuclear, atómico, porque vai a raíz do humano. Cristalino, rabuña sobre a conciencia, desangra todos os úteros que leva dentro. Unha capital do Imperio Romano moi importante, ali é onde arranca o documental O Camiño de Prisciliano que nos acabamos. Por si a profecía non se cumple, evitando fríos cálculos cargados de arranques paralizados por comer o corazón. E quedó todo no consciente, espectros atenuados perdéndose na mirada feo, azul. Xa non había silencio, ese silencio grávido de cigarras, nin cancións. A noite, fiensíasmos descanso baixo un teito de arañas. Pero Deus, quisemos, dicer a pena, preguntarnos para que, xa non pisamos ese camiño. Mas o Deus era un lagarto, non estaba en casa. Recebeu-nos unha chuva de tellas e follas secas que alguén quis chamar anso. Fora, ríen os capataces e os... Eilles que co Xosé, eu co Xosé quedo ben, porque o Xosé dixen che que viña e viñen. Non ustedes non tanto, pero mire, é verdade que tampouco me levan moita hostia. Están aquí todos de gorra, sin pagar un can. Hasta aparcaron os coches aí e non deron nin os 3 €. Na feira de Silleda hoxe é gratis para que dar 3 € no coche. Eu xa non digo que traian unha botella de viño que é o que se fai cando se vai de comida. Porque o viño xa o puxo primitivo e non o iban mellorar. Home, espera unhas saquetiñas de viño para os capor do Xosé. Pero, home, son non. Citar o poema A Sereiña, que é unha volta ao conto tradicional de Andersen da Sereiña. Tamén a serea de Andersen ficou muda. Xa o sabías, maldita. Lévalo nas entrañas do machín. Desde o primeiro érase unha vez, percorres a alfombra vermella, arrastrando as vísceras oprimidas que deixa o talle recomendado. E sobre anzois de pesca, sénteste próxima a caída. Aí, o teu lugar agardándote, no envés das costuras. E entón fixeronlle un xuízo sumarísimo a ele e os seus seguidores e acusárono de herexe
para poder quedarse cas súas pertenzas e cas de Eucrocia, que era unha das súas discípulas, e que eran da familia máis rica de Burdeos, o seu pai tamén era un tipo moi rico e tal, e